Bueno, boas tardes, xa son boas tardes. O tema da miña intervención é un pouco o papel que deben xogar os medios de comunicación. Aquí detrás miña hai unha redacción. Os medios de comunicación na promoción, tanto entre os consumidores como entre os propios produtores, dos produtos ecolóxicos, tanto dos produtos agrícolas como os produtos gandeiros. Moitas veces nos medios de comunicación saen simplemente noticias de canta superficie hai dedicada a cultivos en ecolóxico, cantas cabezas de gando hai en ecolóxico, pero eu penso que o papel dos medios de comunicación é ir un pouquiño máis alá do que son as meras estatísticas, un pouco para contribuir a poder chegar a ese obxectivo que se marca a Unión Europea, de que iren crescendo no número de hectáreas cultivadas e de cabezas de gando que se crían por modelos ecolóxicos, que é un pouco que promove a política agraria común e tamén as estrategias de la granja a la mesa, incluso a estrategia de biodiversidade, porque ao fin e ao cabo todo está un pouco relacionado de alguna maneira. Entón, primeiro, quería centrarme en como informar o consumidor do que é un produto ecolóxico. Unha das cousas nas que eu penso que os medios de comunicación deben incidir primeiro é en explicarlle ao consumidor como pode distinguir realmente un produto ecolóxico do que non o é. O produto ecolóxico con garantía é o único que o diferencia no mercado é o selo de agricultura ecolóxica. É dicir, podes ir a unha tenda e mercar un produto que supostamente no seu cultivo non se usaron pesticidas, na terra na que se plantou non se usaron fertilizantes, non se usou ningún tipo de fitosanitario dende hai tempo, pero ninguén que non sexa un consello regulador ou un organismo certificado pode realmente certificar que iso é así. O sea que moitas veces o consumidor se fía do que lle din na tenda, do que lle din produto da casa. O produto da casa non é un produto ecolóxico. Entón, o primeiro que o medio de comunicación debe informar é como distinguir eses produtos ecolóxicos. Por resumir e ser así moi esquemático, o único que os pode diferenciar é o selo da Unión Europea e que certifica que iso é agricultura ecolóxica, ou no caso de Galicia o selo do CRAEGA, non? Entón é moi importante que os produtos teñan selo a hora de mercalos e adquirilos, e agora iso é o único que vai a garantizar ao consumidor que realmente iso é un produto ecolóxico. Mais alá de explicarlles iso, o sea, de explicarlles como diferencialos, tamén a responsabilidade dos medios de comunicación é dicirlle ao consumidor que ventaxas ten o consumo deses produtos ecolóxicos, pero non facelo dunha forma superficial, sino profundizando nas fontes, indo a fontes científicas que realmente expliquen as consecuencias tanto no medio ambiente como na saúde, tanto tamén na saúde dos animais, na saúde dos vegetais e, por suposto, na saúde dos que os van a consumir, que son os humanos. Entonces, tamén explicarlle iso é algo fundamental para que despois o consumidor decida se os merca ou non. E tamén sepa por que vai a pagar un pouquichiño máis por estes produtos que por outros producidos de modo convencional. Por que un consumidor vai a ir ao supermercado e vai a coller, ou a tenda, e cando elixe mercar un produto ecolóxico, normalmente vai a pagar un pouquiño máis? Pois vai a pagar un pouquiño máis porque a productividade que ten un cultivo en ecolóxico, ou a productividade que ten un animal criado según estes modelos é menor. O gasto do gandeiro, o gasto do agricultor vai ser maior, porque, non pode botar fitosanitarios ou non pode botar uns fertilizantes químicos que o mellor fan que medre máis, que unha planta cunha leituga medre máis, ou que vai a protexer de bichería.
Entón, sempre a produción vai a ser un poquinho menor, a incertidumbre para o agricultor ou para o gandeiro vai a ser maior porque se expón máis as condicións climáticas, ten que estar máis pendiente diso. Entón, esas son así a grandes rasgos algunhas das razóns do porqué eso ten que valer máis, porque a produción é menor, porque o esforzo inversor que ten que facer o agricultor o gandeiro é maior, pero tamén porque as ventaxas nutricionais, as ventaxas na saúde ou non estar producidos usando fitosanitarios ou usando produtos químicos tamén van a repercutir nesa saúde, non? Entón, eu creo que é fundamental que o consumidor saiba todo iso, ben explicadiño, para que despois sexa el mesmo quen decida a hora de comprar, de adquirir ese tipo de produtos. Tamén é certo que é responsabilidade dos medios de comunicación falar de outro escenario que se pode producir. O produto ecolóxico normalmente vai a costarlle máis ao consumidor por esas razóns que explicaba, así a grandes riscos, pero tampouco ten que ser excesivamente máis caro. É dicir, temos tamén que informar sobre cando estes produtos son obxecto de especulación simplemente por levar o selo ou por chamarse ecolóxicos. É dicir, cando ten que haber na cadea alimentaria un precio xusto para cada eslabón da cadea, pero sin que iso recaia nunha especulación por parte de intermediarios que poida haber polo camiño, porque entón, ao final, perxudica o consumidor, que ao mellor non os pode adquirir, porque ten que cortarse máis a hora de mercalos, porque a cesta da compra sube cada vez máis, a inflación está aí, é unha realidade que non podemos obviar, e tamén o produtor, se esa subida non lle repercute no produtor, non sería xusto que houbera esa especulación con eses produtos, porque eso o que sería é que frearía esa promoción do consumo deles mesmos. Eso pola parte que lle tocaría o informar de cara ao consumidor, non? Pero como medios de comunicación temos que ver todos os vértices da pirámide, digamos, non? Tamén temos que explicarlles aos produtores que ventaxas ten producir en ecolóxico e por que hai que producir e por que debería compensarlles producir en ecolóxico se este fora un mercado xusto, se cada eslabón recibira o que ten que recibir, non? É verdade que o mellor o traballo e a incertidumbre é moito maior, por suposto, que unha produción intensiva, pero a larga vai a crearlle máis satisfacción, que me diren ustedes, sí, pero diso non vamos a comer. Terían que ser unhos produtos que se valoraran máis no mercado, por todo iso que antes explicaba, que terían que estar máis valorados. O produtor lle vai a forrar gastos en fertilizantes e fitosanitarios químicos, o rendemento vai a ser menor, porque a productividade vai a ser menor, pero tamén ten que ser compensado por todo ese esforzo que está facendo. E tamén porque vai a poder poñer no mercado un produto de maior calidade que, repito, ten que ser remunerado de forma xusta, conforme a todo ese esforzo que hai detrás. Entón, quer dizer, moitas veces tamén é certo que a Comunidade Europea, a Política Agraria Común, ten que fomentar e apoiar o cambio de modelo entre os produtores, se é que o que realmente promove, non? E deso tamén temos que informar. E o mesmo que decía para as informacións dirixidas a consumidores, as dirixidas a produtores tamén teñen que estar apoiadas en fontes fiables, fontes que non sexan interesadas nin dun lado nin outro, fontes científicas que falen, por exemplo, das ventaxas que ten para o solo producción ecolóxico, como podemos regenerar os solos sen ter, por medio de rotacións de cultivos, por exemplo, que agora que a nova Política Agraria Común, a rotación de cultivos é un ecorreximen que tamén estaría primado por Bruselas,
como a rotación de cultivos vai a facer que vai enriquecer esos solos, como cultivar, por exemplo, con asociación de cultivos para que uns cultivos se retroalimenten cos outros, ou uns cultivos que mellor necesitan máis nitróxeno se poden combinar con leguminosas que lles aportarían máis nitróxeno. Todas esas interactuacións tamén é interesante que os medios de comunicación falen delas e as expliquen, porque de algún xeito tamén temos que formar, non? Iso é algo que din nas facultades de xornalismo, que temos que informar e formar cando entras no primeiro. Entonces, bueno, para informar e formar hai que ser ben rigurosos. Entonces, bueno, pois falando con expertos das distintas facultades, explicar todas as ventaxas e, ao final, por que se respetamos o medio ambiente, se cuidamos o medio ambiente, se cuidamos a nosa alimentación, todo iso vai a ter consecuencias económicas. Consecuencias económicas tanto en canto se o consumidor demanda esos produtos, esos produtos van a ter saídas comerciais. Se se consumen esos produtos, vamos a ter unha mellor saúde, van a ser máis saudables. Entonces, sempre tendremos a gastar menos en ese terreno. E despois, tamén non temos que olvidarnos en repetir unha e outra vez que o esforzo que ten detrás ese tipo de produción ten que estar remunerado. Non se pode ratear no que non se pode ratear. E entonces, bueno, pois a lei da cadea di que non se poden pagar o produto por debaixo dos costes de produción. Entonces aquí tamén hai que ter en conta iso, e repito, que por esa razón son un pouquiño máis caros eses produtos. Bueno, pero que iba, porque está un pouco enrollándome. Eu estou falando un pouco das cousas que se deberían facer destes medios para promover o consumo de produtos ecolóxicos. Tamén é necesario que os produtores, e iso tamén é papel dos medios, falar de todas esas carencias que poden ter os produtores á hora de dar o paso, como pode ser, pois, en Galicia, que haxa máis salas de especie ou máis matadoiros certificados para que, por exemplo, os gandeiros que producen vacuno ou ovino caprino ou incluso porcos ou galiñas, ou polos en ecolóxico, teñan onde sacrificar eses animais e ao final non os teñan que comercializar como convencionais, porque non hai quen os queira, porque non teñen matadeiros ou salas de especie suficientes para o seu sacrificio. Entón, todas esas carencias tamén é unha obligación dos medios, poñer arriba da mesa para buscar unha solución, porque ás veces o que non se coñece pois non se soluciona e hai que poñelo arriba da mesa para que se sepa. Por tanto, eu creo que o papel dos medios na promoción do consumo de produtos ecolóxicos e na promoción de que cada vez se cultive e se produza máis en ecolóxico pasa un pouco por eses tres pilares, non? Informar os consumidores das ventaxas que teñen estes produtos, de por que custan máis, e aí de que non se debe especular con eles, e entón aí o consumidor xa ten un pouco a información suficiente para elixilos ou non, eso queda ao criterio de cada quen. Temos que informar os produtores tamén do que lles pode render, dende a mellor a curto plazo o rendemento económico pode ser menor, pero a longo plazo, se as cousas se fan ben e se todo funciona ben, e a medida que haxa máis demanda no mercado e se abran máis mercados, pois desas ventaxas que lle pode ter, económicas e non económicas. E tamén informar de todas esas carencias ou obstáculos cos que se poden atopar os produtores á hora de poder comercializar os seus produtos, de que os seus produtos teñan ese precio xusto que todos queren, que sempre se pediu. E, por suposto, tamén temos que falar de cando existe un fraude, pois
que quede claro que se pode producir o que está existindo para que todos teñan claros que son, para que sirven e todas as súas ventaxas, e creo que máis ou menos así moi resumido isto é todo. Moitas gracias e logo se alguén quere preguntar algo en concreto, pois aquí estou.